Ola, eu son Raúl e hoxe vou falar sobre este libro, Lía e as zapatillas de deporte. Este libro trata sobre unha rapaza chamada Lía, que o día de Reis recibe unhas zapatillas, as caras sirven para facer deporte, só que elas non fan iso. Elas o que fan é contanlle contos aos rapaces que van e explícanlle cousas da vida. A Lía contanlle que hai rapaces en todo o mundo que teñen que traballar. E entonces Lía queda fascinada ao saber que as zapatillas poden falar e ao saber que hai rapaces no mundo que lles pasa iso. E entonces as zapatillas dinlle a Lía que os collen polos cordóns e lévana volando hasta un sitio no cal os nenos teñen que traballar e é bastante pobre. Alí Lía coñece a Ramesh, un rapaz o cal ten que traballar para poder vivir, porque o seu pai expulsaron do traballo e, polo tanto, xa non cobraba o mesmo soldo que antes. O libro, a verdade, é que está bastante ben. É un libro moi alegre e divertido. E se non che gusta ler, está tamén ben, porque non ten moitas páginas. Ramesh é ese rapaz que vos acabo de ensinar. A verdade é que o meu personaxe favorito por distintas razóns, pero a principal de todas elas é porque é un neno moi alegre e porque é moi traballador. Namás hai que ler o libro para sabelo. A foto que vos acabo de ensinar é da escritora deste libro, María Reimóndez. Naceu en Lugo en 1975 e empezou a traballar aos 16 anos na India, sendo traductora e ensinando o galego aos nenos de alá. Ela ten libros moi famosos e nominados a premios, por exemplo, O regreso de Usha, que é o seu libro máis famoso, e ten outros tamén que son bastante coñecidos, como O monstro das palabras, etc. Espero que vos gustara e espero que compredes o libro. Un saúdo e adeus.